No mundo da cociña está a tomar forza un novo actor a medio camiño entre o cliente e o crítico, o blogueiro gastronómico. Seguimos o blogastrónomo galego Manuel Gago nun congreso especializado. A mí o que máis me gusta, me gustaría que levar comigo as guías, é dicir, moitas veces chego a unha estantería dunha tenda e hai un montón de viños e non sabes moi ben que facer con eles, entonces non vas a andar sempre con un libraco, entonces deciden facer unha aplicación. Se non están as cousas hai que facelas por un mismo. E así que deciden facer unha aplicación do Wine Codex que te permite consultar as claves de cada viño directamente desde o teléfono móvil. Cousas moi faciliñas, moi sintéticas para gustos diferentes, non? Manuel Gago está na súa salsa descubrindo iniciativas innovadoras para o seu blog Capítulo Cero. Este é o tipo de stands que a mí me gusta topar nunha feira, cousas que me desperten, é dicir, é unha demostración de que en Galicia se pode ser moi original, se pode facer innovación que chegue directamente a xente, produtos frescos, vistos dunha óptica sustentable, do medio, e que conectan moito co noso espírito, quero dicir, o feito de que podas comprarte estes pratos tan estupendos por internet, por exemplo, pois encaixa moito con estas vidas tan axetreadas que temos hoxe en día, non? Que tal? Como estás? Alucinando con este plato. Nos últimos anos, a efervescencia dos fenómenos dos blogs fai que cada vez, digamos, teñamos máis presións ou máis ofertas. Entonces, unha das cousas que quisemos plantear como unha especie de pequeno escudo de protección foi o feito do Código Cociña, un código de boas prácticas que basicamente consiste en facer transparente a túa actividade gastronómica. Se te regalan cousas, pois dicilo, se te convidan a cousas non pasa nada, pero hai que dicilo tamén. E simplemente con ese dato nos non lle pedimos a xente que teña rectitud moral, o que lle pedimos é que sexa transparente para que os lectores poidan avaliar. Miguel Vila vive da cabalo de dous mundos. É xornalista gastronómico e tamén blogueiro. Nos dos últimos anos cambiou moito a situación no mundo dos blogs. Fai 2 anos nos reuníamos en Santiago no Fórum Gastronómico e o mundo do blog era un mundo ideal, donde todo o mundo era inocente, todo era estupendo e maravilloso. Pouco a pouco os blogs se van profesionalizando e unha profesionalización que moitas veces non ten base suficiente como para competir co crítico tradicional con moitos anos de experiencia. E ao mesmo tempo a prensa tradicional vai adoptando as costumbres dos blogs, a inmediatez por un lado e por outro lado a mala costumbre de non contrastar as informacións. E así pasa que ás veces se publican cousas que non son correctas.